Non avisantes as veciñas que había que vir ou que? Estarán cenando aínda. Se non, tedes que ir a petar as portas que veña todo o mundo, de volta. Bueno, vamos a dar comienzo entón ao terceiro serán que dá pé ás maravillosas festas das Mercedes da Gándara. Espera, aquí non me colle todo, Pablo. Como non, vai iniciar o serán o grupo de aquí da Gándara. A Boalleira. Despois, que se preparen carainas.